beleza das imaxes fala por si soa. Isto que estamos a ver é unha pequena parte de Tempo, un documental de Manuel Valcárcel grabado no Courel. Pero que a fermosura das imaxes non vos se feitice, este monfortino de ascendencia courelá pretende mostrar a ameaza a que se enfronta ao patrimonio cultural e xeolóxico desta zona. Para coñecer mellor a historia da longa metraxe, pedimos ya ao propio Manuel que nos guíe a través do corazón do Courel para descubrir os seus segredos. El teno moi claro, imos ao Pozo das Mulas. Tempo nace pois da la idea de que tiña moitas ganas de facer algo aquí sobre Courel. Eu levaba moitísimos anos vindo por estas terras e xa, bueno, o meu avó era un gran amante deste lugar. Non se me ocorría nada, ata que, bueno, un bon día, pois, os amigos, que son Susana e Toño, da Casa da Aira, me dixeron que iban a ter unha pequena. Entón, bueno, pois dixen, perfecto, porque así, pois, aproveito o primeiro ano da vida desta pequeniña para contar a historia do Courel nas 4 estacións do ano. A longametraxe segue os primeiros pasos deste bebé, a primeira nena que naceu na vila de Froxán en moitos anos, mais agocha moitas historias. Tempo foxe da típica imaxe de postal para mostrar a crueza da climatoloxía, as formas de vida tradicionais e os estragos ocasionados pola megaminería e a explotación forestal. O documental é unha cámara prácticamente invisible que amosa o que sucede. Entón, eu intentei amosar a realidade, sen realmente non hai ningún tipo de ofensa hacia ninguén, porque un documental que basease non hai narración, entón o único que podes ver é o que sucede neste lugar. O proceso de grabación foi increíble. De feito, dende novembro do 2012 e durante 120 días, drones e distintas cámaras captaron planos tan impresionantes que ata nos curtan a respiración. Iso sí, Manuel e o seu equipo xa comezaron a recoller os froitos polo duro traballo. Levamos 9 nominacións, entre as cales pois xa tivemos unha mención especial do xurado en Zaragoza, no Festival Ecocine, e despois, bueno, en Jaén, o Biosegura, pois dironos o primeiro premio do xurado, e a sorpresa que fomos a recoller ali o premio, dironos tamén o do público. Valcárcel non para un segundo, e anda inmerso nun novo proxecto que tamén ten o Courel como protagonista. O monfortino mergúllase nas pozas do río Lor para buscar entradas dos rayos do sol. O resultado é case máxico. Estas e outras vistas as poderemos ver en Tempo, aínda que teremos que agardar. O documental seguirá o seu percorrido por festivais e logo colgarase nunha plataforma online. Se queres gozar dunhas paisaxes de película, recorda que non tes nin que sair da provincia. Nos poñemos os dentes largos con este pequeno adianto da longametraxe realizada no Courel.